Este gol de Igor Irazu no minuto 84 selou o regreso do Pontevedra á primeira ref e desatou a tolemia en Pasarón. O marcador quedou cun 4-2 fronte ao Laredo e o campo pontevedrés converteuse nunha auténtica festa. Celebración que despois se estendeu á Praza do Teucro cun baño de masas dos xogadores por parte da afección e que rematou na Sala Cenet da cidade. Hoxe foi a quenda da parte máis institucional deste ascenso. Xa pola mañá o conxunto granate foi recibido polo presidente da Xunta de Galicia no Pazo de Raxoi, en Santiago. Un acto que tamén asistiron o conselleiro de Deportes Diego Calvo e o secretario xeral da área, José Ramón Lete. Para mí como pontevedrés é unha honra, polo tanto, felicidades a toda a xunta directiva, ao corpo técnico, os xogadores. A próxima vez que vos reciba, que me encantaría que fora o ano que ven, por estas fechas máis ou menos, que fora para celebrar o ascenso á segunda división. Agora hai que ir xa sempre hacia arriba. E creo que se pode facer con calma, con sentidiño e cos pés no chan, como fixeste esta temporada. A xenda levou a xogadores, directiva e corpo técnico de volta a Pontevedra. Ao mediodía foron recibidos na Deputación de Pontevedra. Vayan os parabéns polo temporadón que fixestes, de principio a final, por todos esos valores que nos transmitides e nos tratades de inculcar, e sobre todo nos máis pequenos, que son un espello para... Sodes un espello para eles. Subíamos onte ali todos os das categorías inferiores que vos estaban mirando cunha cara de decir, oye, mira, eu algún día quero ser algún dos que estades aí. E, por suposto, parabéns polo merecido ascenso. Y muy orgullosos, ¿no?, de volver a esta casa a dar las gracias por el apoyo que se nos ha dado desde aquí siempre, porque no lo olvidemos, somos un club humilde que sin apoyos institucionales no podemos seguir trabajando. Entonces, muchísimas gracias, porque sin vosotros tampoco estaríamos aquí. Traemos a estos chicos que han hecho una pedazo de temporada, a nuestro entrenador con su staff, a nuestra junta directiva. Sin todos ellos nunca habría sido posible. Junto con la afición de Pontevedra, que se ha volcado, y esto es fundamental decirlo aquí y hoy. A festa granate rematou xa a última hora da tarde coa recepción na Casa Consistorial por parte do alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández Lores.